O delegado territorial da Xunta en Ourense visitou esta mañá a sede da Asociación Sustinea, unha das entidades beneficiarias do Programa de Mobilidade Transnacional Xuvenil, Galicia Moza con Alma da Xunta de Galicia, con preto de 65.000 euros, que está dirixido ás persoas mozas máis desfavorecidas, inscritas e beneficiarias do Sistema Nacional de Garantía Xuvenil e cofinanciado pola Unión Europea. O motivo da visita é para un pouco valorar o programa Alma Galicia Moza, que está aberto esta nova anualidade hasta o 2 de marzo, no cal Sustinea participou activamente no anterior programa, cunha dotación de 65.000 euros, vai destinado a xente moza, de 18 a 30 anos, e, sobre todo, a sectores vulnerables, co cual é un traballo no que se permite a formación e a integración. O sea, o que se trata é de ir con este programa, con fondos europeos, coa colaboración de asociacións e organizacións como Sustinea, pois facilitar a aqueles mozos que se atopan en situación de vulnerabilidade, pois a formación necesaria para integrarse no mercado laboral. Sustinea é unha entidade sen ánimo de lucro de ámbito estatal que fixa o desenvolvemento sostible como alternativa á degradación natural e como saída ás necesidades locais. Sí, bueno, o programa consiste en 6 mobilidades, que son as que fixemos o ano pasado, este ano serán 5, e estarán durante 4 meses de mobilidades. Nos, neste caso, optaremos por mobilidades tanto en Irlanda como en Lisboa. Previas ás mobilidades, daselles unha formación, pois un pouco por anticiparse ao que se van a topar, darles unhas noción sobre empregabilidade e sobre orientación laboral, e durante esos meses dotaselles de gastos de aloxamento, gastos de manutención, gastos de transporte, é dicir, ten todos os gastos cobertos completamente, e a maiores, pois, a posibilidade de traballar nunha empresa punteira no seu sector. O prazo de solicitudes está aberto ata o día 2 de marzo.